Estas casetas individuais acollerán as xatas que cheguen a partir do mes de agosto o centro de recría da Granxa Galloso Castro, o primeiro de iniciativa pública en España, no que a Deputación de Lugo investiu 12 millóns de euros. Unha inversión única e exclusivamente pública da Diputación Provincial, única e exclusivamente desta provincia, a pesar de todas as peticións que fixemos a outras administracións para que invertiran nesta provincia. O marxen de quen era o responsable das obras, que eso foi unha cuestión que nunca lle preocupou a Diputación Provincial. O importante é que este centro se fixera e servira para o que ten que servir, para potenciar o sector. O complexo cunha superficie de 86.000 metros cadrados ten capacidade para 3.000 cabezas. Entran as xatiñas con 10 días de edade, dúas semanas, e... salen con 23 meses, pouco antes do, do parto ás explotacións de, de orixe. Están hasta os dous meses en voces individuais, dos dous ou seis meses en voces colectivos e a partir dos seis meses en estas eh, naves. As naves poden acoller ata unha media de 200 reses cada unha. O centro terá un modelo público de xestión aberto á participación do sector gandeiro. É unha posibilidade para min e para outros gandeiros de alixeirar as explotacións que estamos sobrecargadas en animales e que, aparte, nos ven ben papac e outros costos de recría suelen ser moi parecidos ou menores nun centro que na propia explotación. As vantaxes, pois que reduces carga gandeira, que o que non teña sitios para facer ben a recría, pois aquí pois ten unhas boas instalacións e para a zona, para a comarca, pois están cerca, non teríamos que mandalas a outros centros como como temos que mandalas. A instalación desta planta de biogás no recinto transformará a enerxía da totalidade dos xurros xerados polos animais. Mándase a, a, por un sistema de bombeo automático a planta de biogás e onde hai dous disestores de, de 1.500 metros cúbicos de capacidade cada un, e, aí produce o metano que nos permite, con un motor de combustión interna e un alternador, producir 300 kilovatios h de enerxía eléctrica e, por outra parte, obtemos o, o disestato, que é un abono de alta calidade. En torno a Galloso Castro moveránse 4 millóns de euros o ano, ademais de crear unha vintena de postos de traballo. Antes, pois, pues, mandaban as novillas pois, pues, a Zaragoza, que andes a Zaragoza a outros sitios, para a recría, e agora pois, pues, non teñen que desplazar a ganado fora. Estas inversións que aquí se fixaron, según dicen, de 12 millóns, é moi importante porque aquí se van crear puestos de traballo. É unha garantía. Tens aquí, sempre habrá controles, non te tens que desplazar, está aquí na zona e sempre traerá recursos para aquí. O recinto conta cunha manca para o manexo de gando de 700 metros de longitude, unha das máis longas do país, e 12 silos para a forraxe.